a literatura como a ciencia, parte do mundo real, busca, investiga, traballa, contribúe á evolución. Da feizán feminista, que cree que a lei de igualdade non sería posible sin a democracia, pero a igualdade real non se pode levar a termo dentro do actual sistema patriarcal. Da feizán novelista que escribiu Amor de Tango. Esa espléndida novela ambientada no vivo da República e posterior guerra e que nos deixou xa para sempre a Margot, a protagonista, que viviu rodeada daquelas persoas que eran felices loitando pola felicidade colectiva e que viron truncadas as súas vidas pola barbarie. Das outras feizán, da poeta, da editora, da traductora, da xitadora, da colaboradora, da feizán revolucionaria, da feizán muller. Ten a palabra a escritora e amiga María Xosé Queizán, que lerá o texto Escribir en nome propio. Estamos nun lugar paradisíaco e moi adecuado para o que vou ler. E este un lugar trovadoresco como poucos. E aquí quero rememorar as trovaidiches, as donas occitanas que no século XII compuxeron cantigas na lírica medieval, unha xoia literaria que tería repercusión na cantiga de amor galega. A sociedade medieval rexida polo poder da Igrexa e da nobreza guerreira, acompañados da cruz e a espada, será onde xurda o amor como motivo poético. Na realidade non era necesario nin nas escollas matrimoniais. A sociedade era fortemente patriarcal. Elabórase unha poesía repintada baixo o nome de Amor Cortés por unha nobreza culta. Unha poesía exquisita con estritas normas de composición dirixida a damas aristocráticas. As plebeas non debían ser cantadas ou loadas. A coita de amor, a dor do trovador, ou non ver logrado seu desexo, e a morte por amor como desenlace do sufrimento, son tópicos da canción, da cantiga de amor occitana. Denis de Rougemont, no seu ensaio L'amour et l'Occident, data nesta altura o nacemento do concepto do amor que vai perseverar. Analiza o adulterio. Sen adulterio, que serían as nosas literaturas? Pregunta Denis de Rougemont. Uns versos meus expresan-no así. De non haber obstáculos para o amor, teríamos que inventálos. Onde prender o prazer se non hai lume que trasgredir? Enuncian o feito escuro e inconfesable de que a paixón está ligada á morte. O amor cortés busca a morte por amor, unha morte voluntaria, unha morte purificadora. A retórica da canción, a cantiga de amor e do romance actual son as fontes directas da linguaxe mística. Deixate abater no espello ardente, ponte de ollos errantes, sombra da mirada, abre a chaga onde se tempera o aceiro, escoita a convulsión que se derrama como esperma sobre o teu corpo alienado, desexa morte, porno, metáfora. Esta percepción do amor vai continuar ao longo da historia da literatura. No romanticismo prefire o amor imposible. Emerxe unha liaxón profunda entre o sufrimento e o saber. O amor feliz non ten historia. A señor, a palabra daquela non tiña diferenciación xenérica, é unha dama distante, perfecta, idealizada, acreedora de todas as virtudes físicas e morais. O paradoxo entre esta poesía e o verdadeiro lugar que ocupa a muller na sociedade suscitou diversas interpretacións. Fálase de amor platónico, de alegoría religiosa, incluso de feminismo, ou teñen as mulleres unha gran consideración na canción. Non coincido con estas interpretacións. O papel real das mulleres naquela altura, as vexacións que padecían,
a obriga de parir coas mortes que isto ocasionaba, a falta de dereitos políticos, económicos e sociais que se aquilataban os homes, non concordan con eses argumentos. O amor cortés é un convencionalismo inzado de tópicos, de recursos lingüísticos requintados. Os mesmos poetas, temos moitos exemplos na lírica galega medieval, os mesmos que fan cantigas de amor escarnecen as mulleres nas cantigas satíricas. A muller no amor cortés é un subterfuxo, unha fantasía platónica. Aproveita o trovador ao demostrar o seu altor sentimental e as máis elevadas virtudes. A señor é un espello onde se reflite o narciso poeta, e non só el, senón o marido, o posuidor do obxeto amado. O asombroso da lírica occitana é que haxa mulleres compositoras, as chamadas trobaillis. Dar visibilidade á propia identidade, facer do seu sexo oculto o visible e capitalizar o desexo son claves para unha escritora. Na sociedade patriarcal, o desexo é patrimonio masculino. O femenino correspondelle a visibilidade, a debilidade, a sumisión, a beleza idealizada. Repasen a literatura galega e poden comprobar que a inmensa maioría do protagonismo nos contos e nas novelas teñen os homes e os nenos. O pensamento androcéntrico liga a sexualidade á reproducción. Tota mulier in útero. Nisto coinciden Aristóteles e Santo Tomás. Ou, salvando as distancias, Feixó e Rouco Varela. Respetados por Freud, que pontifica a base do desexo e o falo. As cantigas de amor, así como as de amigo galegas, están ligadas ao gozo pola simetría, polo ritmo, pola harmonía. Ese gozo pola beleza debeu levar a Strobelich ao coñecemento abstracto, ao gozo intelectual. Debían ter, por suposto, formación cultural, seren instruídas e coñecedoras das regras poéticas. Precisaban un cuarto propio, unha independencia económica para dedicarse a ese mestre. As aristócratas occitanas tiñan certos privilexios sociais, entre os que estaba a posibilidade de herdar. As cruzadas tamén contribúen á súa autonomía. En ausencia dos homes, moitas mulleres tomaron máis dos feudos. Condados como Alvernia, Carcassón, Limoges, Montpellier e moitos máis foron rexidos por mulleres. A situación favorable das trobaillis pouco había durar. Ali onde hai un avance das mulleres na súa identidade, unha participación cultural e social en nome propio, deducen sempre o caos, a libertinaxe, a enxía. Sexa como for, hoxe conservan 73 cantigas escritas por trobaillis. Certo é que foron silenciadas, os contemporáneos apenas as citan nas vidas dos trovadores e os estudosos actuais ignoran ou desprezan as súas composicións. San Juan chega a afirmar que só practicaban xéneros menores. Isto non é certo. A metade das composicións pertencen ao xénero superior, a canción, afirma Pierre B, que lles recoñece valor. Foron acusadas de ausencia de feminidade e de seren virilmente libres ao inverter os termos e cantar a beleza e as virtudes do seu amado. Porén, os seus poemas son unha xoia e un orgullo como exemplo da literatura precoz de mulleres. Na Galiza, produciuse a inversión en sentido contrario. As cantigas de amigo pertencentes, din, antigas obrais de mulleres están en boca feminina, pero son escritas por homes, utilizadas como base das súas composicións. Volvendo aos trobaillis, os seus nomes son tan poéticos como o seu mestre.
chamarse Ivors de Sarindón a condesa de Día, Almude Castelnó, Isel de Capio, a Xalé de Porcader, María de Ventador, consérvase tamén tres poemas anónimos. Este lugar, despois de ser aquel lugar trovadoresco, despois de ser aquela illa da Viga, pasou, como sabedes, a ser un campo de concentración. Estábamos na illa de San Simón e cercáronnos as ondas que grandes son. Atendemos a morte. Condenados na illa, trampa mortal, rodeados das ondas grandes do mar. Atendemos a morte. Galegos e asturianos, militante unión, condenados polas forzas de represión. Atendemos a morte. Vou recordar a Mendiño cunha cacantiga de Mendiño cantada. Seríame unha ermida de San Simón e cercaronme as ondas que grandes son. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Estando na ermida ante o altar, cercaronme as ondas grandes do mar. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Non teño barqueiro nen remador, morrerei fermosa no mar maior. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Este inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer, noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco a cor do teu corpo.